A proposta para a dotación de chan industrial no municipio de Outes avanza sen atopar trabas. Tras a aprobación inicial do proxecto, que inclúe unha área de solo urbanizable de uso industrial, abriuse o período de información pública que se prolongou durante 2 meses, nos que non recibiu ningunha alegación. Segundo informou o alcalde Manolo González, trátase dunha boa nova, posto que os terreos propostos entre o lugar de xurisdicción e Brión de Abaixo contan co beneplácito da veciñanza. Finalizada a fase de exposición pública, o proxecto está pendente de varios informes sectoriais que deben emitir organismos dependentes da Xunta e do Goberno Central. Unha vez recibidos e introducidas as modificacións, no caso de ser necesarias, o Goberno levará o expediente a pleno para a súa aprobación provisional, trámite previo á aprobación definitiva por parte da Xunta. O Goberno de Outes leva anos traballando para poñer fin á carencia de chan industrial no municipio, despois de que o incluído no planeamento polo anterior Goberno fora anulado por sentenza xudicial en 2014.